Opa, xentiña da boa! Forno. Canelóns recheos de espinacas con año. Canelóns de pasta. Creo que é a primeira vez que o facemos. Aquí 200 grados porque é un gratinado. En 5 minutos ímolo ter, eh? Ben. Imos a traballar un pouquiño bo día hoxe. Bueno. Ben, faltan, que falta aquí? As espinacas, verdad? Xa pillaches a primeira. Bueno, son tan polivalentes as espinacas que poden ir desde dentro do canelón hasta por fora do canelón. De feito, imos a preparar hoxe, imos a darlle dúas utilidades. Unha delas que vai a ir rechea, no? Cun pouquiño de carne de año, cun allo porro, unhas olivas negras, un pouquiño de tomate, imos facer un rustrido. Imos a rustrir tamén moi, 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 moi ben esta carne, torrar os piñóns, e por aquí imos a facer unha salsa bechamel. Ca peculiaridade de que vamos a coller unhas espinacas xa cocidas e imos a misturar. Van varias veces, non? Que dicimos, oye, este tipo de salsas que son moi doadas de facer, que son moi do día a día, que son moi de diferentes idades, porque aos nenos tamén, gratines un pouquiño, inda que sexa, eu que sei, unha coliflor. De feito, temos feito unha coliflor gratinada ao forno cunha salsa bechamel, tamén con espinacas, e queda brutal. Moi bonita, moi atractiva, moi gustosa, ademais, polo tanto, imos traballar por aí. Bueno, por suposto, bueno, unhas placas, non? Que isto o cocemos aí con un pouquiño de auga, ao final salgamos e tal, e xa as temos lista. E queixo relado, pois, que non falte. Despois para o final, non? Bueno, e temos a leite, temos todo aquí listo. Fáltanos as espinacas. E quen se encarga diso? Encárgase o mellor, o gran Rafa Durán, non? Que andará, pois, non sei, sabe Dios en que horta de Galiza atopando as mellores espinacas. Preguntamos por el. Rafa, amigo, donde andas? A ver, home, escoita, tes que ver, é que eres cabezón, eh? É que te encabronas dunha maneira, macho, mete los cornos pa aí, non hai quen te mova. Reporteiro recadeiro, estache bo, con Xuanqui Ameixeiras, tes que velo. Hola, Xuanqui, amigo, que tal? Estaba Opa. aquí con Caramelo, un amigo de infancia, que nos estábamos poñendo o día. Que Xa. tranquilo, que si queres espinacas, eu veño onde están as mellores espinacas, aquí en Lousame. Que para iso son os reporteiros recadeiros, sempre ao servizo do cociñeiro. Eres castrón, eh? Eres caramelo, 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 ponte caramelo. Amigos, isto non é unha folla de berza nin de palmeira, é unha espinaca. E a responsable desta muller de aquí, que se chama Azucena, responsable desta explotación tradicional Casa da Castrexa, en Lousame, bueno, isto serve ata para darte así un poquiño de fresquiño, eh? Co calor que fai neste invernadoiro. Sí, é certo. Tedes un produto maravilloso, por que tan grande isto? Pensamos que é todo do abono, porque outra cousa non é, é do abono. Abono de cabalo, das vacas, das galiñas, todo mezclado e fixo esta mezcla así grandísima. Estas espinacas eu xa sei que a Xoanqui lle valen, pero quero saber máis delas. A espinaca, cando plantámola plantaches? no mes de decembro. Ajá. E funa recollendo toda a temporada, pero é que agora xa se foi demasiado. Demasiado. Demasiado, demasiado, porque mira, esta está en pouquiño tempo, mira como está xa. Xa está avanzadísima. Está avanzadísima. E mira, e máis agora co calor xa empezan a coller a espiga para a flor e xa hai que cambiar Bueno, produto. Estas son das que Popeye non sei cal comería, pero se Hai comera moitas clases de espinaca. Se comera destas sería un tronista deses de, pero A máis moitísimo máis. A máis coñecida é esta, a Baby, e despois está a tetragonha. Esta é a Baby. Sí, a tetragonha é de corre, esparcir este, estira como unha enredadera, Enredadera. vai pola terra. Entonces esta tes que ir collendo folla a folla e outra colles ramallo, uns ramalliños así, vas cortando, vas Son as máis collendo. pequenas que temos, todos identificamos, non? Sí, eu creo que identificas máis esta no Esta. súper. No súper e nas fruterías hai esta, pero non tan grandes. Xoanqui, Non como tan dicía grandes. antes, váleche, non? Valen Pois aí cha perfectamente. mandamos, dá boa conta dela, a ver que fas con ela, que unha receita que este ao nivel, polo menos, non? Sí, ha de estar, oh. Todo Seguro. o que fai ha de estar. Seguro. Ti sigues o programa? Sí. Pois, Xoanqui, moito cuidadiño, eh? Graciñas, Seguimos. Azucena. Igualmente. Andamos coller unhas poucas. Si, digo eu. Aí che van. Ya. Vai apañando, anda, non sei. Ben, aí o teño, ben. Moi ben, pois aquí as temos. Xa teño algunhas cocidiñas. Estas van a ser as que van a ir na salsa bechamel, eh? Imos a trocealas moi ben, moi picadiñas e tal. Estas van na bechamel. Estas son as outras que hasta o final da elaboración non imos a metela na tarteira, porque non sei se sabedes, pero a espinaca nada, cun uns minutiños, 2 minutiños, 3 minutiños, xa a temos cocida. Podemos cociñar máis con ela? Sí, claro que sí, máis tempo tamén e tal. Pero é o que chega. De feito, en cru a ensalada de espinaca. Moitas veces colles a leituga e tamén colles unhas folliñas cando son pequenas e tal, metes dentro dunha ensalada, que é brutal, está boísima. Rustrimos. Normalmente comezamos ca cebola, cos pementos e demais, non? Bueno, normalmente digo cando queremos facer así un tipo de guiso e demais, pero hoxe non vamos usar cebola, imos usar allo porro nada máis. Que pasa co allo porro? Pásase enseguida. Como chisques un ollo, xa o tes aí, xa cos bordes todos queimadiños e demais, entón aí corremos aí un certo peligro, non? Entón, o primeiro que imos a facer é rustrir ben, ben, ben esta carne. É carne de año, dúas pas de año, como vedes, aquí teño o oso. Recortades, e se non o fai o carniceiro. Pasades pola picadora e pum, ou picades a man. E listo. Moi ben, máis ou menos unha importante, eh? Sí que é importante desgrasar. Se vos fixades aquí, deixamos toda a parte grasa, deixamos algunha, evidentemente, pero que non abunde como en outras cousas e tal, a parte grasa, porque aquí sí que ten unha potencia de sabor moi grande e despois o que traballamos en Estache Bo, en desgrasar un pouquiño as cousas. Non facer subir o sabor e baixar un pouquiño as calorías, vale? Que parece importante. Pouquiño a pouco, todo o que non fajamos, lembrade, vai para dentro, eh? Aí, chégame. Con isto, chégame. Ben, vou cortando mentre se vai quencendo. Aí está. Aí está. Este retiramos. E así facemos así. Son canelóns. Como facemos o corte grande? Non podemos. Na carne exactamente igual. Aparte que son os canelóns estes pequeniños que a min encántanme. Dá máis chollo, eh? Pero me refiro, estamos falando da placa. A placa de pasta que temos é moi pequeniña, por lo tanto van a quedar canelóns destos pequeniños e tal, que non van a ser máis grandes que un dedo. Pero a min gústame así. Son máis sutiles no padal, son máis ricos. É como as croquetas e todas estas historias, ten o seu aquel. Prefiro papar 5 ou 10 destes que non dous. Estes gordos e grandes. A pasta mola moito, sabe moi ben. Cando falamos dunha lasaña, cando falamos duns canelóns, a pasta forma unha parte moi, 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 moi importante. É o que máis, é o que dá a peculiaridade. Polo tanto, cando enchemos unha lasaña con cantidade de verduras, pero solamente lle poñemos unha capa de abaixo, unha, despois verduras, carne e tal, outra capa no medio, outra capa, leva tres capas nada máis, non vades, eu creo que non convencedes, eh? Hai que meterlle algunha capiña máis de pasta, porque é verdadeiramente cando identificamos con unha lasaña auténtica, en este caso cuns canelóns. Vou poñer o exemplo da croqueta, non? A croqueta, si é pequeniña, dentro non se ten que cocer. Prácticamente non se coce a croqueta. Non, a parte de dentro vai en cru. Polo tanto, si é pequeniña, temos a parte graciosa do que é a croqueta, porque unha croqueta ou lle pos unha parte crocante por fora, ou se non colle a bechamel e come a paladas. Non hai. E come a paladas. Entón, onde está a parte interesante dunha boa croqueta? Na cobertura. Aquí pasa exactamente igual. Que sexa boa, que sexa crocante. Evidentemente, co interior tamén teña a súa untosidade e demais, que non sexa un mazacote, vale, de acordo. Pero, bueno, eu creo que vosotros que entendedes perfectamente por onde vou. Caña 789 P. Power, a mazo. Vou coller aquí un pratiño. Para retirar cando estea lista. Isto por aquí, xa teño o allo porro. As olivas vou avanzando, pouquiño a pouco vou avanzando mentres torra a carne. Aí, que se desfaga. Facemos para que a maior parte este en contacto co fondo da tarteira, tixola, o que usedes. Si amontona, comeza a cocerse, a soltar auga. Si solta auga, aí perdemos tamén moito sabor, eh? Non é tan interesante, a non ser que deixamos quedar moi, moi, moi torrado. Polo tanto, é interesante, lume a tope para sellar canto antes a carne. Así. E solta menos auga posible. Vale. Oliviñas. Cantas veces, non? Xa falamos destas olivas negras. Estas, ai, a mí non me gustan as olivas negras. Eu as verdes sí. Soas. Non gustan soas. Agora, cando metemos aí dentro dunha carne como é neste caso cordeiro, e, oh, que ten aquí esta carne? Que cosa, que rica. Pero que pasa? Por exemplo, cas olivas negras sí que é certo, eh? O digo porque cantidad de xente lle preguntan, ai, non, é algo que non, pois non entra a moita xente así comelas en cru, non? E bueno, sí que é certo que ten un sabor moi forte. Ben. Que pasa cando mesturamos? Cando mesturamos, o sabor xa cambia. Xa non é ese, xa buscamos, casan todos os sabores. Vou poñer un exemplo perfecto. Eu creo que a casi todo o mundo gusta a salsa de soia, no? Digamos que é un umami en moitas das comidas. Botamos nun guiso e tal, non ten sabor, botamos unha cullerada de salsa de soia e amoñamos o chollo. Xa o temos, super socorrida, non hai cousa máis socorrida que ela. Me refiro para estas cousas. Agora, ti probaches a coller unha salsa de soia, unha cullerada e metela na boca? Con esto pasa exactamente igual. Exactamente igual. Vamos a ver, veño para aquí e agora... Aí, agora sí que baixamos o lume, eh? Cuidado. Agora sí, xa temos ese torrado, xa temos esta reacción de Maillard, que eso é o que nos dá ese toque simpático, rico, agradable. Agora vamos a traballar co allo porro. E para traballar do allo porro non precisamos ese torrado tan, que evidentemente forma parte, tamén da receita, un torradiño ben e tal, está moi ben e podemos facelo. Vale. 7, 6. Moi ben. Fora. Vale. Cantas olivas? Home, tampouco vos pasedes, eh? Están moi boas, se me que están. Están tres ou catro, vou botar unha máis. Vou botar unha máis, así. Eso. Para dentro. Moitas veces usamos, non sei cantas veces vos aconsellei de botarlle este saborazo. E cando é cordeiro, cando é tenreira, cando é porco. Pero cando é cordeiro, aínda máis. Vale, estades vendo, verdad? Pois ao recendo xa non hai dúbida que estamos cociñando cordeiro. A oliva comeza xa a abrirse, a sacar o seu sabor. O ollo porro aí dunha maneira moi sutil nos vai a dar esa humidade. Mirade, xa o temos prácticamente feito tamén o allo porro. E continuamos. E agora, o maquinorio, última tecnoloxía. Despois di que en esta che vou non facemos comida de vanguardia, que non facemos, actualiz. Como que non? Mírame pa aquí. Ale, ves? Elo, na última tecnología, na NASA, fabricouse, sí. In Houston, United States of America. Ai, non, con mercachedes aí na ferretería, non? Perdón, non foi tan lonxe. Foi aí na ferretería do lado. Vale. Oh, yeah. O alliño. Ah! Por que te ríes? Polo cheiro, <laughs> que lle imos facer? Outros choran con películas que non son reais. <laughs> Cal é o loco aquí? Pouquiño de tomate concentrado, salsa de tomate, e se botades un tomate natural, de subido un pouquiño, témolo. Ao final, nin quitei a carne nin nada, para qué? Si teño espacio suficiente para traballar con todo nestas tarteiriñas, moito me gustan. Moito, moito, moito. Vale? Fora. Os piñóns. Imos coller unha tixoliña. Subimos 9, 8, 7, 6, 5. E pra dentro con eles. Imos torralos un pouco, vale? Eso. E isto vai para o final. Eso non o vou a botar aquí. Aquí temos suficiente xa sabor, pero este pemento doce ou picante, por aí, como vexades, imos engadir un pouquiño tamén a bechamel, aparte das espinacas. Vai un pouquiño tamén a bechamel, quédalle moi, moi, moi ben. Sutil, eh? De eso que nadie vai dicir, ai, leva pemento. Noto así ajo e tal, diferente, pero está bon, pero non sei o que é. Sutileza. Vale. Tarteira. Ou esta, mira, esta gústame tamén. Está moi chula. Váleme perfectamente. Váleme perfectamente. Auga. Vou ir atrás a coller aquí unha xarriña. <coughs> Perdón. Aquí. E a cocer a pasta, a lasaña. Ben. 9. Cando comeza a ferver, salgamos. Unha vez que salgamos, xa ca auga fervendo, unha a unha, collemos a pasta e vamos botando unha a unha. Unha, dúas, tres, xa vedes como vai navejando aí, vai hundíndose e tal. 5 minutos. Unha a unha, por qué? Porque senón péganse, sabe? Entón, o que facemos é iso. E despois para retirala, ou un pano húmido ou un matatrapos, que <laughs> chamo eu, un pouquiño de papel humedecido para que non repichen, porque se non secan moito. Entonces vamos asentando aí nese pano húmedo e perfecto. Ben. Os piñóns controlando aí, os teño número 6, eh? Vale, aínda lles queda un pouquiño por aquí. Fora. Listo. Isto listo, ca bechamel preciso apartar un pouquiño todo o que hai aí. Así que vou facer un chisco dun ollo, porque nun chisco dun ollo vou ter isto que xa o teño lavado, que vou facer? Voulle quitar o talo, nada máis. Vale, e donde vai a ir isto? Aquí dentro. Vamos humedecer un pouquiño con un chisco de auga e imos a cocer aí as espinacas. Un chisco dun ollo, vou a ferver, a terminar de torrar estes piñóns, que xa comenzan a sacar arumes. Imos torrar estes piñóns e vémonos agora. Ata agora. Ben, xa teño aquí torradiño, vedes? Acabo de apagar ahora mesmo os piñóns que imos a repartilos por aquí. Son moi ricos. Vou deixar uns pouquiños, porque despois nun empratado por encima da bechamel gústame moito. Queremos cocer un pouquiño, non? Aquí non temos vapor, é dicir, aí prendemos eso e vaise seguir torrando iso. Sí que é certo que aquí hai un pouquiño de humedade, hai bastante humidade, pero precisamos arrancar, o que facemos moitas veces, non? Cando falo de como arrancamos o vapor, como arrancamos, pois neste caso igual, necesitamos algo que potencie un pouquiño o auga, un pouquiño de auga, un pouquiño de viño, un pouquiño de caldo, válenos. Aquí hai sabor, eh? Hai sabor a punta pala. Por eso, cando temos tanto sabor, podemos prescindir dese caldo ou desa auga ou dese viño. Pero pégalle calquera das tres cousas. Vedes, nada máis, sóbrame esta. Sóbrame, porque xa temos suficiente humidade. Agora o que facemos é meter. As piquei un pouquiño e metemos as espinacas. Segunda parte. Agora, seguimos razoando, non? Si isto comeza a evaporar, non coce, baixa o vapor, toda a calor vaise para arriba, polo tanto, precisamos a tapa. Entón, agora, o que vai a suceder é que esas catro gotas de auga que temos aí van levantar un pouquiño de fervor. O fervor vai levantar vapor, o vapor vai cocer a espinaca no seu punto exacto e xa temos o recheo feito. Parte. A segunda parte vén meterlle un pouquiño como pegamos todos estos elementos, porque van a quedar, pero vamos a coller unha culler e vanse esparcer, non vamos a retelos, non? Precisamos algo que manteña todo eso xunto. Que podemos facer? Por exemplo, estou pensando en alto e pensando como si pensárades vos, ou eso intento. Unha xema de ovo, collemos un par de xemas de ovos, botamos aquí cando isto este frío, remexemos e xa temos todo que podemos coller e queremos facer bolas, como si queremos. Ben, pero de paso que facemos a bechamel, botamos un pouquiño de bechamel e temos xa iso, a bechamel cun a súa untuosidade por dentro. Ben, para facela, a olla a presión, xa vos expliquei aí onde temos os bordes, xa o contei moitas veces, non? Por que? Porque non rayamos e como ten aquí o xeito redondo, pois váleme perfectamente. <laughs> Mellor que valer. Manteiga, 60 gramos. Menos, non? Cunha bechamel convencional. Por que? Porque queremos unha bechamel lixeira que cubra máis acuosa, para que nos entendamos, non? Veña. Fundimos. Aí está. Fariña, 60. O único que conservamos a cantidade é a cantidade, bueno, pois establecida, non? A cantidade é un litro por 100 gramos de fariña por 100 gramos de manteiga. Aquí conservamos o litro de leite, pero usamos 60 gramos nada máis. Entonces que imos a conseguir unha bexamel moitísimo máis lixeira. O teño no 3, que teño moi quente a tarteira. Aí. Imos a ver como temos estas espinacas. 3, 2, fora. Vale, esto está prácticamente está feito. Vedes. Ui, aínda está crudo. Mirade. Baixamos un pouquiño. Xa se evaporou prácticamente toda a auga, vedes? O que pasou? O único que queda ahora mesmo é o arrecendo da espinaca co cordeiro. E aquí podemos apajar 5, 4, 3, 2, 1, 0. 2, vou apajar aquí para poder seguir traballando dentro dun momentiño. Quero retirar isto de aquí. Moi ben. Completamente seco, porque esa auga é a que precisou a espinaca para facerse. Non precisa nada máis. Nada, nada máis. Ahora sí, mesturamos ben. Vale. E témola, que rico. <laughs> Con iso imos a disfrutar hoxe tamén, eh? Este é un pratazo tamén, gústame moito. Vale, isto pono aquí, isto vai para aquí, xa para retirar, e aquí para traballar mellor, paso isto para aquí. Leite. Si é quente, xa explicamos, non? Prácticamente podemos botar seguido. Ahora, si é fría, temos que ir aos poucos. Para evitar eses grumos. Si botamos ahora mesmo toda a leite, botamos aquí media hora remexendo para quitar os grumos. En cambio, si imos así pouquiño a pouco, vai a ser moitísimo máis doado. Bueno, o estades vendo. Encanta meter esta cámara aquí arriba, porque vese todo o que está pasando. Uf, moito botaba de menos. Isto mólame moito. Quero que vexades como o que está pasando, non me preocupa, a veces, ui, o que hai aí, non pasa nada, nada, forma parte <laughs> da bechamel. Hai que pasar por este proceso para chegar á bechamel perfecta. O que sí, importantísimo, importantísimo, Que non este crúa a fariña, eh? Hai que darlle esos minutiños que estuvemos aí, que colla ese mínimo torrado, mínimo de todo, que non se pase, evidentemente. Pensade que é fariña, eh? Polo tanto, a fariña é, nos pasa cando avisamos tanto e que o temos tan interiorizado, non? De non usar o pemento doce, de apagalo xusto despois, e con algo acuoso, porque senón o pemento doce, como é po, a fariña é igual, igual, exactamente igual. Vai. O teño no 8. E seguimos así hasta acabar con toda a leite. Unha vez que remate de facer a bechamel, cando teño o espesor que eu quero, que hai de tardar ao mellor aquí dándolle voltas, teño 7, ahora que estou aquí ao lado, o vou poñer ao 9. Aí he de tardar aquí 15 minutiños, non hai que mos quite, para buscar ese espesor desexado. Nese momento, o único que temos que facer é engadir a isto que xa o teño picado, a espinaca picadiña e xa cocida. Opción, botar a noz moscada. No meu caso, hoxe non a vou botar. Na, vai quedar todo saboriño. Amigos, amijas, vémonos agora, no chisquiño dun ollo. Deixádeme rematar de facer esta salsiña. Agora. Bueno, vedes, xa temos a bechamel feita. Boteille todos estes as espinacas que tiña xa cocidiñas, partinas moi ben partadiñas, e agora, por suposto que vai a tallada de espinaca, eh? Puxen o fondo. O fondo podedes poñer ca mesma bechamel ou, se queredes, como facemos así, cunha salsiña, que temos que me sobrou aí de tomate, e xa temos, é simplemente aislar, que non se nos queime os canelóns, vale? Aquí buscamos o espesor que máis vos gusta a vosotros, que eu digo que, bueno, así quedaría ben, que cubran os canelóns, e imos ao forno, e rematamos xa. Vinde comigo. Quieto. Bueno, os piñóns van ir ao final. E o queixo para, bacallao, fáltalle o queixo, onde vas? Podemos cubrilo ou podemos botalo así, sutilmente polo medio. Moitas veces abusamos neste tipo de pratos do queixo e nos olvidamos de que existen uns sabores aí debaixo, como é o año, como son as espinacas, que teñen que ter o seu protagonismo. Así que eu penso que así, ideal. Forno. Teño 205, 205, 210. Voume quedar aquí, así, apoiadiño, porque isto temos que estar co ollo xa posto. En 4 minutos penso que o temos listo. Que nos vai dar esa información do tempo que é o real? A cor. Punto. Chisco dun ollo e vémonos na esquina. Ata agora. Para facer estes canelóns recheos de espinacas, rustrimos ben o año moi picado. Incorporamos o allo porro e a espinaca cortada en anacos. Cocemos ao vapor cun chisco de auga e engadimos os piñóns torrados. Nunha tarteira facemos unha bechamel lixeira e mesturamos cunha presiña de espinacas cortadas. Nunha fonte de forno cubrimos o fondo con salsa de tomate. Colocamos os canelóns e cubrimos coa bechamel. Cubrimos cun chisco de queixo e gratinamos 220 graus uns 5 minutos aproximadamente. Empratamos co resto de piñóns torrados, cun chisco de pemento picante e listo para comer. Pois o temos, uns canelóns de primeira. Coidado, eh? O año, o cordeiro, que algún dirá tamén, é certo, que non é das carnes máis populares aquí en Galiza. Vale, estou de acordo que temos moito amor polo porco, por nosa tenreira, non? Cuidado, eh? Pero si a eso lle xuntas estas pedazo de espinacas cargadiñas de sabor, que hai diferencia, eh? Sabemos que cando arrancamos algo da horta, en ese momento preparamos, a diferencia do embolsado que temos por aí, que sabe Dios onde vén, aí marca, eh? Pero marca, pero ben. Pero ben, non solamente nas espinacas, en calquera cousa, pero nestas cousiñas, e cando ves co arrecendo é o auténtico, e cando te ven por arriba, non estes arumes. Bueno, pois nada, moi nada, me quero despedirme xa, porque aquí hai 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu creo que así, bloques de tres, tres, e non sei pa quen quedará ese. Eu quero tres, e para eso teño que espabilar. Un biquiño, unha aperta, o sorriso sempre na cara. E ata outro día, amigos e amigas. Chao.